boa tarde, moitísimas grazas. Sabemos que nin o día, nin a hora son máis aceitados, pero tiña que ser neste día, porque hoxe, bueno, será un privilexio ter aquí a Micael Loré, que del é verdadeiramente o coordinador e o impulsor e a quen se debe este Atlas das Nacións sin Estado. Xa vos digo, sei que para vos neste momento sodes conscientes da importancia da presentación deste libro, de que este aquí con nós o coordinador deste Atlas. Eu creo que moitas fomos medrando, madurando, empezando a envelhecer con ese grito de guerra que queiran que non, Galiza é unha nación, e que de algún xeito era un berro das nacionalistas, non? Un berro que simplemente quería decir que somos unha nación, temos dereitos, e se temos dereitos querémolos exercer. Ben, pois esa idea, non, de galegos e galegas existen en Europa outros povos que neste Atlas se fala de povos tamén minoritarios, e cada iso é unha das cuestións que logo podemos falar. A veces nós tamén entendemos así como minoritarios, por tanto que nos medimos coa nosa representatividade electoral, pero seguramente hai outros xeitos tamén de medir a forza daqueles que sentimos que Galiza é unha nación, desde ese verbo que digo e que significa enfrontamento e que significa se temos dereitos como povo, un deles é o dereito de autodeterminación, é dicir, o dereito a decidir como nos queremos gobernar. Pero seguramente tamén hai outros xeitos de entender a nación, non? Lembramos aquela frase de galegos de nación, que sempre parece que era aí un eufemismo, non? Que non sabíamos moito simplemente galegos porque nacen aquí, ou tamén esa sensación de que de algún xeito somos galegos a defensa da lingua, que tamén é outro dos aspectos que este Atlas traballa, non? É dicir, aqueles países que defenden a súa identidade, que defenden a súa lingua e que, por lo tanto, queren exercer como nacións propias, non? Xa vos digo, é un privilexio para a Asociación Cultural Alexandre Bóveda. Quero dar as grazas á Fundación Galiza Sempre, que foi a que de algún xeito nos propuxo esta idea, Xosé Manuel Carril, que decía, xa que estaba hoxe aquí Micael con nós, poder estar, ainda que fose nunha tarde dun sábado, o primeiro sábado de verán que temos. Cando estábamos preparándonos, non sabíamos que ia ser o primeiro sábado de verán, pero da igual, xa vos digo, moi agradecidos por estar hoxe aquí. Vos digo, este Atlas, vedes que ademais de Micael, temos aquí tamén con nós a outra persona, Fernando Corredoira, ele e Abraham Bande, foron os que traduciron e adaptaron para o caso galego este Atlas das Nacións sin Estado. Aqueles que ainda non tuvestes ocasión de lelo, eu sí que vos convidaría a lelo. Creo que é un traballo moi profundo, con moitísimo rigor, non seguramente de todos os povos de Europa, pero só digo que un Atlas de moitos dos povos de Europa, e como é un Atlas con moita información de xeografía física, de xeografía económica, de xeografía política. Pero ademais de todo o que podemos aprender lendo este Atlas, o di no prólogo Carlos Cairo, pois tamén un pouco como ferramenta reivindicativa, non? De reivindicar os dereitos da nación, non? Que nese sentido, bueno, pois sí que de algún xeito partilhamos con eles a idea que di que son debates urxentes, necesarios, pero non son necesarios, non son interesantes, senón debates urxentes que hai que facer. Temos unha traductora de excepción, que iso dixo moitas veces, parece unha frase feita, pero neste caso non só deputada no Parlamento Europeo polo Bloque Nacionalista Galego, senón que Ana Miranda, amiga de todos nós, pero, sobre todo, tamén nestes días, máis alá desa defensa que sempre fai de Galicia con esa idea que la repite tanto e que de algún xeito xa se convirteu tamén nun eslogan para todos nós, non? De se o BNG está, Galiza está, pero que neste momento ven a poñer negro sobre branco e esa fotografía da Europa máis inhumana que pode existir, desa Unión Europea pola que sentimos auténtico noxo.
A verdade, sabíamos que a Unión Europea, en vez de ser unha unión de povos, polo tanto, unha unión de povos que digo que teñen dereitos e que van a facer efectivos os dereitos das persoas deses povos, sabíamos que de algún xeito estábamos nunha unión que era esa Unión Europea dos capitais, pero ahora sabemos que esa cara do neoliberalismo é a cara da inhumanidade, a cara capaz de deixar morrer aí diante das costas de calquera Estado da Unión Europea, porque ela vai mirar para outro lado. Nese sentido, casi creo que sinto máis raiva non tanto do que é capaz de facer Italia e o seu goberno, senón o que fai a Unión Europea salir mirando para outro lado. Así que, mil grazas, Ana, por ese traballo, porque sí que é importante decilo alto claro, ningún ser humano é ilegal e ali onde se este deixando morrer a xente, sempre nos encontrarán a xente de ben de todos os lados. Así que mil grazas e os que somos poucos, un aplauso para Ana. Para o debate, que seguramente é moi importante que partilhemos ideas do que conta o Atlas, pero tamén dos nosos sentimentos, dos nosos pensamentos nesa idea, non de sentir, pero tamén de pensar de cales son as respostas que o que nos está sucedendo. Iso non está acordado. Se queredes vou eu porque me corresponde por hora ou non. Como falar, eu vou traducir, non interpretar. De esta maneira eu... Da maneira, como eu son un presentador na Sociedade Galego-Portuguesa, na Sociedade Galega do Micael, de esta maneira corresponde a mí, porque son quen fai aquí as veces da presentador. Eu lembro moito de que teñamos un día tan ensolarado e tan belo, porque comentei antes que temos a certeza que as persoas que hoxe non viñeron aquí están na praia, e entón é un bon sitio que estar. Entón, vexo así. Depois, na realidade hoxe veño a facer como un papel triplo, porque veño un pouco como Santísima Trindade, porque veño, dunha parte, a falar da parte do Abraham, que é o promotor desta iniciativa, Descantar xa en Ourense, neste momento está en Barcelona. Veño a falar tamén en nome, que non tiene unha relación orgánica, pero así dizer, da editora Travesa, editora do integracionismo galego, e veño a falar tamén no meu nome propio, en canto traductor e adaptador desta obra ao público galego-portugués. Ben, canto a Abraham, eu digo, o Abraham é un rapaz ourensán que neste momento está a traballar en Barcelona e tivo noticia deste Atlas xa nos anos 90, estando en Ourense, ficou apaixonado da obra, entrou en contacto con Micael e dixo, nós temos que facer isto aquí na Galiza e temos que coñecer isto aquí na Galiza. Entón, primeiro comezou a facerse unha versión en galego a gal e entón, nunha dada altura, reclútanme a mí para facer este traballo que xa estaba en curso. Entón, nós naquela altura estábamos en tratos con unha outra editora, ao final iso borouse, entre paréntesis explica moi ben como funcionan as editoras na Galiza, mas iso non vamos contar aquí, non porque haxa un estranxeiro, mas porque non hai estas cousas, pero explica moi ben como funcionan as editoras na Galiza, porque depois ese traballo ficou suspenso no ar, depois de non sei canto tempo traballando, sin vermos un can, etc. tal, pero iso deixámoslo no ar. E entón, aí reclutaron entón, aquí no traballo fixemos a traducción. Iso deixo por final a miña parte do traballo. Agora falamos un poquinho da editora A Través. Eu trouxemos aquí, supoño que xa coñeceredes, o nome de editora A Través, que foi aquí todo este libro. Eu trouxen aquí dous libros que dá, é por acaso que eu estou neses dous libros, ben por acaso. Este recibino onte, polos correos, e o guía do Camiño de Santiago.
A miña intención era colocar isto, pero non pensou que era as mentiras do pastor. Non fixeron caso, era unha campaña terrorista, pero non funcionou. E depois o tamén do mesmo xénero que por aquí tamén. Non, entón. Ese é o xénero de cousas que traballa esa editora. Non? Depois para comparar, eu se teño que presentar a editora outra vez, e diría que é unha editora de base asociativa que non procura lucro, non procura lucro, non o rexeita. Neste momento é a única editora lusógrafa que ten coleccións de lingua de Europa. Este Atlas tiráronse 1.300 exemplares, dos cais foron vendidos 1.000, boa parte deles en Portugal. E é unha especie... aproveito un inciso para vos falar dese guía do Camiño de Santiago, que é moi interesante. Ese guía do Camiño de Santiago, en principio, ia ser subsidiado polo eixo atlántico. Subsidiado significa que compran X números de exemplares a prezo de custo. Iso significa subsidiado. Entón, o encargado o subdirector, o director da editora, Valentín Faxín, foi falar con un dos responsables do eixo atlántico, que cuxo nome non me lembro, e dicir, un dos nosos propósitos, un dos nosos intuitos é facermos comunidade galego-portuguesa. Ese é un dos propósitos da editora a través de fazer comunidade galego-portuguesa, reunir o que está separado, reunir o que está separado. Ok, entón, sí, Millán, non sei que, Camiño de Santiago, non sei que, non sei que. Entón, viu eso, mira de que cousa tan pouco, digamos, tan pouco perigosa como é o Camiño de Santiago, as rotas xacobeos, a Virgen de Fátima, etc. Viu o resultado e dixo, non, tedes que tirar, alén das referencias aos pontos negros do camiño, que iso é o autor Álvaro Pombo, referencias aos pontos negros do camiño, referencias de tránsito, de problemas de cruzamentos, onde non hai bermas, etc. Hai unhas referencias aí a unha comunidade galego-portuguesa que non interesan, fora. Bom, iso é censura. O libro sai se retirades iso. Isto non ides encontrar, por exemplo, neste outro día do Camiño de Santiago, encontrado en Portugal. Allá referencias a comunidade galega, referencias ao Reino de Galiza, a relación referencias a Castelao, a altos espíritus galegos de queda, de nación internacionalista, e ese género de cousas, que son intolerables. Entón, comento iso de pasaraxe, porque callou de traer o cousa. Ben, agora, o meu papel aquí foi traducir o que xa estaba comezado a traducirse. En principio, a traducción comezou a ser feita a través do inglés, que é o idioma que Bandi mellor dominaba. Mas a lingua original non foi o bretón, foi o francés. É absurdo, porque tivo unha obra escrita originalmente francés, escrita absurdo escrever a partir dunha traducción máxima, cando todas as línguas románicas, a traducción moito máis doada. E, bom, así se fixemos unha traducción. A medida que íamos facendo a traducción, démonos conta de dúas cousas. Primeiro, que a historia non para, continúa a evoluir, e entón, desde que estaba falando da Ucrania, xa tiña acontecido cousas na Ucrania. Desde que estaba falando da Cataluña, xa tiña acontecido cousas na Cataluña. Entón, iso foi preciso actualizalo un bocadinho. Depois, que acontecía? Dun ponto de vista de alguén da Galiza, galego dunha galega, o que se dicía da Galiza e da Cataluña do País Vasco ficaba un bocadinho longe, desde unha perspectiva, como dice, hexagonal, a perspectiva francesa. E para nós ficaba moito aquén do que nós podíamos aspirar, en termos nacionais. Así víamos nós. E despois, iso por un lado. Entón, a nosa intervención, digamos, foi de dous tipos. Unha, canto a feitura do libro, o feitío, a forma, a presentación do libro. O Micael agrupaba as nazóns en Estado por criterios lingüísticos. Entón falaba nazóns románicas, nazóns germánicas, nazóns célticas. E nós decidimos que iso non nos interesaba e decidimos colocar por criterios macroxeográficos. Entón ficamos ao lado da Bretaña, porque somos atlánticos e das Feroe, e ficou unha... E onde apañei esa idea? Apañei no do grande Conlif, do grande. Un estudioso do celtismo, que o Micael
Marx me dixo que coñecía, e ele ten unha clasificación de povos aquí non por áreas lingüísticas, mas por áreas culturais, por áreas, grandes áreas xeográficas. Entón, Galiza está nas Feroe, Galiza está no Atlántico, Cataluña está no Mediterráneo, punto. E así, non importa que está en catalán. E a ver, vos pensando na perspectiva galega, ainda que sexa verdade, incluírmonos, digamos, entre os povos románicos, fica un bocadinho extraño, ou non? Os povos latinos, sabor da copa de vino, non fica, latino, no mundo galego está asociado con outra cousa. Latino son outras cousas. Non está asociado ao ponto de vista lingüístico, está asociado á cultura latina. Nós, lingüísticamente, somos románicos, somos latinos. Fica un pouco extraño estarmos clasificados entre os povos latinos. O sea, estaríamos ficados, por exemplo, cos Alpes, onde falaban artitano, ou outra cousa. Entón ficamos coas Feroe, con Bretaña e tal. Entón reagrupamos as nazóns por áreas xeográficas. Eso foi, digamos, a mudanza maior, digamos, relativamente o feitio a presentación do libro. Despois, tanto a adaptación está dita na nota dos tradutores no inicio. A realidade galega é outra. A realidade galega non é a realidade lingüística galega. Do meu ponto de vista, non debe buscar a fragmentación, debe buscar a reunión. Digamos, para nos salvarnos como comunidade lingüística. Comunidade nacional non se ve. Comunidade lingüística debemos buscar o apoio dos nosos, entre aspas, irmãos autores, dos nosos irmãos de lingua. Que é Portugal, onde a nosa lingua é lingua nacional, burguía. Digamos, remétome aos clásicos. E entón, por iso vai a cousa. Nós fixemos énfase nas posibilidades de, a partir de linguas diversas, ter unha lingua común unificada. Esa foi a cousa. Entón, interesábamos a perspectiva seguinte, unha perspectiva, unha lingua intercéltica. Eso non creo que sexa posible neste momento, pero en outro tempo puido ser posible unha lingua intercéltica galo-britónica. Eso non foi, porque as relacións entre os países se cortaron, pero foi perfectamente posible haber unha lingua galo-britónica, e non foi. E entón nós, para non vermos no mesmo contesado, no mesmo impasse, de pensarmos que temos unha lingua regional minoritaria, non temos unha lingua nacional, pois esemos en lingua nacionalista. E pronto, iso roubar máis tempo ao culpable do aquí. Déjà, merci pour votre invitation. Ça me fait très très plaisir d'être en Galice, et notamment au Centre culturel galicien. Avec une introduction qui était très humaniste, et c'est vrai que c'est dans le monde dans lequel on vit, et ben cet humanisme, ça fait partie de notre ADN. L'ADN des peuples d'Europe, c'est d'être humain avant tout. Et ce travail-là, je pense que c'est un travail qui montre aussi ce côté humain. Fernando et moi, on ne se connaissait pas avant. C'est la première fois qu'on se voit aujourd'hui, et pourtant on a réussi à faire quelque chose qui sort de nos cerveaux, qui sort de notre humanité, et c'est quelque chose qui est essentiel dans le fonctionnement d'une société, et cette société européenne dans laquelle on vit, ces rencontres-là qui en est l'aspect le plus concret. Muchísimas gracias a todos por estar aquí, por poder celebrar a presentación deste libro dunha asociación cultural nacionalista. O ADN dos povos europeos é seguir sendo humanos e ser humanos, por iso que ele agradece tamén esta presentación tan humanista desde o punto de vista dos povos europeos, e esta parte humana na que, como exemplo de que ele e Fernando nunca se viron, pero foron capaces de construir toda unha historia e foron capaces de un reencontro cultural de crear estas obras, non? Ce que je vais faire, c'est peut-être expliquer la genèse du projet et ensuite la façon dont on est arrivé, que Fernando a déjà pas mal expliqué, à cette traduction en galicien. Sur la genèse du projet, c'est un livre que j'ai écrit en essayant de m'immerger
que nous sommes, les peuples d'Europe. Moi je viens de Bretagne, donc je vis une situation minoritaire à l'échelle du territoire sur lequel je vis. Et depuis tout jeune, j'ai toujours été pro-européen et curieux de la situation des différents peuples d'Europe. Et en 1999, j'ai créé un portail qui s'appelle rominority.org, c'est pas UE quand l'extension était libre en UE, qui avait déjà cet objectif de partager des expériences à l'échelle européenne sur ce que sont les peuples minoritaires, les nations sans État. Donc c'est vraiment la première pierre de ce projet. Sachant que, et tout à l'heure on a eu une conférence où je l'ai expliqué, c'est que le terme de nation sans État est un terme qui est pas vécu de la même manière à tous les endroits de l'Europe. Je vais le réexpliquer parce que c'était pas le même public. En France, quand on parle de nation sans État, la signification est très complexe. Quand on parle de nation sans État dans l'État espagnol, c'est plus facile à comprendre parce que la situation de la Galice, du Pays Basque et de la Catalogne sont connues de l'ensemble des populations. Et je le disais, quand on parle de nation sans État au Royaume-Uni, finalement les Écossais ou les Gallois disent mais on n'est pas des nations sans État, on est des nations avec notre propre État. Eux se considèrent comme ayant leur propre État. Donc du coup, rien que le titre du livre peut interpeller selon l'endroit où on se trouve. Este proxecto, a primeira pedra do nacemento deste proxecto é como se chegou a unha traducción, parte de que somos povos de Europa, está no noso... Eu veño de Bretaña, é parte da miña propia vida, da miña propia realidade, dende neno, e sempre estive curioso por outros povos. En 1989, c'était 90? 99. 99, sí. En 1979 creei un portal de tipo nacionalista, de tipo de análise de outros povos e de outras realidades, compartindo experiencias. Esta foi a primeira pedra deste proxecto. As nacións en Estado é un termo que non ten o mesmo sentido nun lugar que noutro, que da mesma maneira non nos interpretamos igualmente nunhas nacións que en outras, non o mesmo en Francia que no Estado español, coa realidade catalana, vasca e galega, ou, por exemplo, no Reino Unido, onde Escocia, o País de Gales, o Cornualles, o Isla de Man, que non farirme, son lá, son vistas como nacións como si mesmas, como propio Estado, mesmo que non se xa recoñecidas, co cal a interpretación é diferente. Et l'objectif de ce livre-là, c'était vraiment de partager une expérience, partager des expériences autour de ce concept de nation sans État, pour un public francophone au départ, parce que comment la version originale était écrite en français, et en s'inspirant de tous les exemples européens, notamment les exemples catalans, et là, la Catalogne, pour beaucoup de peuples minoritaires, est un exemple en termes de façon d'avoir réussi à faire comprendre ce qu'est une nation, et en interne, avoir réussi aussi à partager une expérience et à le faire progresser jusqu'à l'idée d'autodétermination. Et c'est vrai que les situations qu'on vit dans l'Hexagone, on appelle l'Hexagone la France pour décrire l'État français, est souvent difficile parce qu'il y a une connaissance très faible en fait des situations déjà dans l'Hexagone, les Bretons, les Corses, les Alsaciens, les Basques, les Catalans du Nord, mais aussi les expériences et les exemples qu'il y a à l'extérieur de l'Hexagone. Et c'est pour moi l'objectif principal de ce livre-là, c'est un éveilleur de conscience. Mais éveilleur de conscience en se disant on n'est pas unique, on est unique par notre culture, par notre langue, par ce que nous sommes collectivement quand on est une nation, et finalement on n'est pas unique parce que d'autres peuples en Europe vivent la situation qu'on vit. Non estamos sós. Non estamos sós. C'est-à-dire non somos seuls. Non, on n'est pas seul. O obxectivo deste libro é
partillar experiencias sobre todo o tema das nacións en Estado, baseándose, non te doy a miña letra, nos exemplos como o caso catalán, e cito que está aquí a ver, que te saúda, para explicar que é unha nación e tamén para facer ampliar e coñecer a realidade nacional en todos os povos de Europa. A situación no hexágono, a situación en Francia, como deixamos ali a Francia, é moi descoñecida tanto internamente das 600 nacións que compoñen o Estado francés como tamén externamente sobre outros povos. E este libro que pretende ser un despertador de conciencia, un éveilleur, un agitador de conciencia. Non somos únicos como povos, sino que hai outras realidades de outros povos, pero por iso hai que coñecelas. Et tout à l'heure, on disait dans l'introduction, la situation de chaque peuple peut être décrite de manière souvent identique sous une certaine forme. On a tous des problématiques linguistiques, on a tous des problématiques politiques, parfois même territoriales, d'intégrité territoriale de nos propres, des régions qui nous composent. Et finalement, le livre, il faut le dire, c'est un livre politique. J'ai toujours fait de la politique sans en faire. Et c'est aussi l'intérêt de ce type d'ouvrage. Comme je le dis souvent, en Bretagne, on utilise souvent cette expression de chaîne. On n'est pas quelqu'un d'unique quand on fait quelque chose. On se réfère à ce que d'autres font. Ce que tu as fait aussi, Fernando, c'est on prend de la matière qu'on peut utiliser et on la réutilise, on s'inspire. Donc c'est pas ce résultat-là, c'est pas le résultat de ce que j'ai pu écrire, c'est le résultat de tout ce que les autres ont pu faire avant. Et finalement, cette idée de chaîne, de transmission arrive à ce résultat où on peut mettre sur le papier de manière peut-être plus explicite une situation qui parfois est connue, mais n'est pas vraiment partagée. Mais c'est un outil politique avant tout. Il a été réalisé de cette manière-là. O que decía na introducción, que a situación de cada pobo pode ser descrita de distintas maneiras, e todos, en cada unha das nosas realidades, temos problemas lingüísticos, temos problemas territoriais, que podemos compartilos, pero que sí, este libro que pretendeu sempre foi ser un libro político. Eu dediquei, fago política sen facela. Non é alguén único por facer un libro ou unha obra deste tipo, senón o que é importante é a reinterpretación que se fixo, por exemplo, agora con esta traducción e con esta adaptación. Iso sí que é único. E o que é único é a cadea de transmisión, de poder reinterpretar unha obra deste tipo. Iso sí é único, considera. Voilà, après, je ne vais pas expliquer ce qu'il y a dans le livre, vous le verrez. Sur la deuxième partie, la façon dont la traduction a été menée, et Fernando l'a dit, déjà c'est plus l'expérience humaine là, que j'aimerais bien mettre en avant, parce que c'est, comme je le disais, c'est une chaîne, c'est de la transmission, et en fait quand le livre a été écrit et ensuite traduit en anglais, j'ai été en contact avec Abraham Paz, et du coup son idée c'était de pouvoir offrir la même matière aux personnes qui parlent galicien. Du coup, ça a généré beaucoup d'échanges pour arriver, donc déjà, à trouver un éditeur, parce que c'est le nerf de la guerre dans l'édition, c'est de trouver l'éditeur, et je peux vous dire que c'est très compliqué. Ça a été une belle aventure même. Et ensuite, de s'accorder sur un contenu. Et le deal qu'il y a eu entre les traducteurs et l'auteur, l'auteur, et en fait je suis que un des auteurs, j'ai dirigé la classe, il y a une vingtaine de personnes qui ont apporté du contenu, c'était de se dire, moi j'ai une vision qui est propre qui est une vision qui est la mienne sur la façon dont ça peut s'organiser en termes géographiques, en termes de classification des peuples. Ça reste quelque chose de subjectif,
C'est une classification par langue ou par type de peuple, ce qu'on peut faire assez régulièrement. Et les traducteurs m'ont dit en Galice c'est plus compliqué, parce que je le savais en plus, parce que je sais que la situation de la Galice avec cette culture romane et celtique et cet assemblage finalement qui fait l'originalité de la Galice, il fallait aussi le modeler. C'était de se dire on part sur une autre base, et l'idée c'était de laisser le libre cours aussi à les personnes qui allaient les traduire, parce que c'est pas qu'une traduction, c'est une adaptation d'un livre pour arriver sur une autre façon de voir le monde, en fait une autre façon qui correspond aussi à la façon d'un peuple de voir le monde, même si les contes sont, je pense qu'il y a 99% du contenu qui est identique, mais finalement le 1% de contenu qui est différent fait qu'on s'adapte et on peut vraiment entrer en résonance avec ce que le peuple galicien peut penser de sa propre situation. A traducción é unha experiencia humana, pero que é importante, resalto de novo, é a cadea de transmisión. Fai unha referencia que Abraham, que por certo escribiu onte, estaba moi apenado de non poder vir, non dixo eso, pero digo eu. Abraham colleu a versión inglesa, e a idea de ofrecer a mesma materia tiña que ser un pouco cambiada de cara ao galego, non? Nesa aventura difícil de atopar, eu considero que foi unha aventura moi difícil atopar un editor, e aí entrou toda a guerra de a ver quen editaba, pero o camiño entre autor e editor, ele é autor, pero é certo que estivo con 20 persoas na composición do equipo editorial en Bretaña, que a clasificación que facía ser un libro original en este e a clasificación que se ofrece neste é unha clasificación que é diferente. Por qué? Porque a clasificación que ele fixo no libro en francés é subxectiva, igual que a outra tamén é subxectiva, pero é o que tivo moi en conta que a situación en Galicia era distinta e que tiña que deixar en liberdade aos traductores para facer esa reinterpretación. Por iso isto non é unha traducción, sino que é unha obra de interpretación. Ainda que o 90% do contido é realmente moi semellante, pero sí que hai unha reinterpretación. Fernando, je sais pas si tu veux... J'étais très jeune. Oui. Non, é unha pena que non estexa aquí o Van de Paz, o Lensán, porque este home neste momento está en Ourense, en Barcelona, e estivo a acompañar toda esta cousa paixonante que está acontecendo na Cataluña, e teria traído un pouco de paixón que a mí neste momento me falta, porque está en plena efervescencia nacional, agora un pouco acougada pola forza das cousas, mas este home está validado aí porque estivo envolvido plenamente nestas cousas. Eu quero dizer unha cousa que sempre dixen en todas as intervencións a respecto deste arte, se ten que ver coa palabra non, o conceito nazón de Breogán ou calquer outra nazón. Olla, nós podemos estar horas aquí, non quero ser perentorio, te digo de unha maneira perentoria, nós podemos estar aquí horas aquí a falarnos do que é unha nazón, a discutirnos do que é unha nazón, mudar a definición neste lado, que é de Estado, que mudar unha definición, que mudar outra definición, e non imos estar de acordo. Ou estaremos de acordo nalgúna cosa estaremos de acordo, mas non imos estar de acordo, é difícil chegarmos a un acordo do que é unha nazón. Agora, o que é un Estado que non vemos, un Estado que chama a Guardia Civil a foscar, aí non há discusión, aí sabemos que é un Estado. Entón, nazóns en Estado podemos estar aquí a discutir que está Arpicania, mas non está Sicilia, está Galicia, a nazón, porque sí, Arpicania tamén é unha nazón, Bretaña tamén é unha nazón, ao mesmo nivel que Cataluña, non sei se Arpicania é unha mesma nazón ao mesmo nivel que Cataluña, ou Galiza é unha mesma nazón, digamos, por esencia, así, por esencia, é morredoira, granítica, pétrea, madoira. Nós pusemos de título, porque quixemos ser positivos, porque Galiza que víamos no País Vasco, movimento. Estamos vendo no País Vasco un dinamismo, estamos vendo que acompaña a situación catalá de dinamismo discursivo tamén, non só dinamismo de facer manifestación, que acompaña un pouco o movimento nacional catalán, recoñece o dos anos 20 deste século, recoñece a Renaxença, recoñece a unha liña de continuidade, pero robaron o discurso 4.000 veces, recriaron o discurso, adaptaron o discurso. Nós estamos aquí a citar Castelao e Conto, non houve discurso novo. Entón, nós, como non podíamos dizer unha estación dinámica de criazón, temos que dizer a longa persistencia, que temos que
que apoyarnos en outro pedraio, o granito, entende? Ese de historia. Entón, pois, pusemos ese título de Galiza, a longa persistencia. Do País Vasco gostamos, o Micael tiña outro, pero eu lembrei o famoso poema de Aguirre, creo que se chama Pedra Erriteta Jane. Como era? Pedra e pó. En vasco fica moito ben. Entón dixemos, pedra e pó, fica moito ben. E o único que está, que non está en portugués, en galego, como quixeres, ali está na lingua nativa do país, que está en euskera. E además, non foi a cousa. Que veñan moitos máis cousas deste xénero. Sur ce que dit Fernando, en fait, il y a deux choses qui... j'ai juste quelque chose. Sur la notion de nation, parce que finalement, quand on écrit un livre sur les nations sans État, il faut savoir pourquoi on veut parler des nations. C'est même le tronc, la base de ce livre-là. Mais bon, il faut aussi expliquer pourquoi on dit sans État. Donc voilà, il y a deux choses. Il y a la nation et il y a le sans État. Et le sous-titre, c'est des peuples minoritaires en quête de reconnaissance. Et il n'est pas choisi au hasard, évidemment. Ça amène une autre notion. La nation, il n'y a pas de définition de la nation. C'est une définition qu'on se fait tous individuellement. Mais il y a quand même des éléments qui transcendent, disons, les peuples. La nation, c'est un peuple qui a conscience de sa propre existence. C'est déjà un premier élément. C'est pas suffisant, mais c'est un premier élément. Et il y a un deuxième élément, et finalement le livre, c'est un peu aussi l'objectif qu'il se donne, c'est que les nations peuvent se définir par consensus mutuel. C'est-à-dire que quand on discute entre nous, entre Bretons, entre Catalans, entre Basques, entre Gallois ou Écossais, finalement on se réfère les uns aux autres pour savoir qui nous sommes. Et c'est par ce compromis un peu étonnant qu'on peut se définir comme des nations. Et finalement on s'appuie les uns sur les autres pour se définir en tant que nation sans État. Et c'est assez étonnant finalement la manière dont ça peut arriver, parce que tout à l'heure on parlait du cas des Asturiens, des Andalous, des Aragonais, qui se définissent aussi comme nation, mais avec une différence avec les Galiciens, les Basques ou les Catalans. Et finalement je disais, mais c'est un peu comme les Normands en France, ce sont des Français qui se structurent différemment, par lesquels il y a des mouvements qui existent, et ils se disent nation, mais finalement on n'est pas dans le même processus historique. Et peut-être que demain, par la force des choses et par la puissance d'un certain mouvement, ils arriveront à construire cette identité, mais on n'est pas au même niveau. Et finalement, dans le livre, on trouve ces deux aspects, parce que je ne voulais pas occulter non plus l'aspect des nations qu'on peut dire émergentes. Peut-être que cet esprit de nation disparaîtra chez eux après, mais c'est quelque chose qu'il faut prendre en compte dans la construction des nations sans État. Il y a un socle qui aujourd'hui est existant, mais il y a aussi des nations, des peuples ou des bouts de peuples qui peuvent devenir nations. Et finalement, c'est plus l'histoire qui le dira que nous-mêmes. A noción de nación, por que se fala de nación é porque se dice en Estado, pregunta, de povos minoritarios en demanda de reconhecimento. Pois porque hai unha serie de elementos. O primeiro elemento dunha nación é un povo que ten consciencia da súa propia existencia. En segundo lugar, as nacións poden definirse, por exemplo, por consensos, por compromiso. E o que pode definir unha nación é que, por iso, é o que define como nacións en Estado. E non é o mesmo, no caso español, ser galegos, cataláns ou vascos que andaluces ou asturianos no concepto de nación, ou no caso francés, normandos ou bretóns, diferente, non? E non están, somos conscientes que non están no mesmo proceso histórico unhas e outras, no mesmo nivel, pero igual en día poden ser nacións tamén, non descarta iso. E tamén está o tema das nacións emerxentes e todos os procesos de consideración, construcción evolutiva de distintas nacións. Voilà. En 1933, en setembro de 1933, a Organización de Nacións dálles estatus a Galiza como nación, este non suposado polo partido
polo Partido Galeguista, non? Por lo tanto, sí que existe aí que ven de longe nese sentido, o que pasa que logo sucede o golpe de Estado, o que significa, no caso galego, que aquí ni siquiera podemos falar dunha guerra civil, senón verdadeiramente dun xenocidio, e o que explica. O certo é que o Atlas tamén nos recolle en outros lugares, non? Esa historia que é negada, que é tergiversada, e que explica cal ese momento onde pode ser que sexamos minoría ou que sexamos moito menos dos que nos gustaría ser, pero sí que estamos a reivindicar ese recoñecemento. Por eso sí que é verdade ese título que di. É dicir, non teríamos a que ir o das Irmandades da Fara, ahora fai 100 anos neste 2018, cando din na primeira Asamblea Nacionalista, non desde hoxe chamamos os nacionalistas galegos, senón que o ano 33 e un organismo, bueno, que sería logo a ONU, quen lle dá ese recoñecemento. Por tanto, ese sentido noso, é certo que decíamos como un berro, pero esa sensación de que Galicia é unha nación, eu sí que creo que é moito máis mayoritaria do que podemos pensar, non? E o certo é que, por exemplo, está tamén a cuestión da lingua. Ata hai 20 anos, pois era a lingua mayoritaria falada aquí, non? E que que estamos nun proceso de moitísimo retroceso gravísimo, pero nese sentido... Si fose recuarmos, iríamos para unha estación pasada que non sería peor. Simplemente hai sustitución lingüística. Non hai retroceso porque non... Non imos para atrás, se formos para atrás iríamos cando o 90% da poboación vivía no campo e falaba galego, eso sería retrocedernos. Pero non é retroceder, non ten... Claro, sería retroceder na dinámica social. Sí, oia, eu non nego que a miña nazón se son a nazón, mas temos barómetros, temos termómetros, pero non temos conciencia. Quero dicir, o que é unha nazón sempre está suxeito a debate. Falamos de aquí, Arpitaño é unha nazón? Os arpitáns din que non, se cada un que que sí. Agora, que é un estado... Andorra é unha nazón? Ou falta toda a nazón? Rei, agora, que é un estado, Agora, se queremos ver, nós podemos estar discutindo a definición clásica de nazón, a que ten o monopolio da violencia legítima, non descubro nada novo, non? Se podes mandar a Guardia Civil, tes un estado. Se ainda por riba despois tes unha nazón mellor. Se España é un estado, eso sabemos. Se a lei dixo España é unha nazón, non nos sei, aí non nos sei, pois mellor ainda. Pero agora, se Galicia é unha nazón, eu creo que é unha nazón que non é un estado, ben, sabemos, por iso está aquí. Que viña esgotado o tema. Imos a vos, que sí. Non sei se máis ese que por un pouco de formación profesional, mas é que ese tipo de cuestións, o que é o conceito de nación, que é a nación en sí mesma, é unha realidade que se constrói históricamente. E da mesma maneira que se constrói, tamén pode ser destruído. Pode ser mesmo autodestruído. Ou ficar a medio camiño. Exactamente. Ou ficar un pedacito, digamos, de proto, non? Igual que a unicidade, non? Entón, claro, podemos efectivamente tirarnos aquí a noite inteira, días e anos, e todo o que quixemos. Galicia é unha nación, non deixa de ser outra realidade que chamamos por aí fora, que deixa de ser, é a medio camiño, é o 20%, é o 50%, que? Pero que quen pode dar a resposta un pouco en afirmativo e negativo, eso é a dinámica social, porque está acontecendo tamén que nos acontecido en moitos lugares noutros ínfilos, non? E non é certo que aquí na Galiza nos últimos 15 anos estamos asistindo efectivamente a un recuadro desa dinámica social. Eu creo que a afirmación nacional aquí no noso territorio por volta dos anos 90, era moito máis forte, máis consistente do que socialmente é neste momento. Hai un desfacer. Sinceramente, hai un desfacer, hai un destecer. Ora, non perdamos de vista iso, o sea, que tenemos que ser realmente os nacionais, a xente, sobre todo a xente viva, porque temos que construir, podemos apoiarnos, debemos apoiarnos no que foron os ancestros, no que foron os formuladores, e que son os santos padres e santas madres. Ora, se nós non fomos quen, nós formos quen de construir a partir da nosa propia realidade dinámicamente, de nada nos servirá esa apoiatura, porque o movimento se demostrando, en definitiva, e como vedes, non me quedo por medio que lle decir os alumnos, non? Ben, vascos e catalanos, por exemplo, pois, pensemos a
ao ámbito do Estado. Quere ser e son. E nos galegos, galegas, realmente queremos ser. Algúns sí, nos cuantos. Queremos ser, porque se non queremos ser, non vamos ser, por moita realidade obxectivable que pode existir. As galizas inmorredoiras son figuras, digamos, retóricas moi bonitas, de autoría de Don Ramón, mas en Morredoiro non hai nada, e Galicia non existe desde o precámbrico, conformouse históricamente, e da mesma maneira que hoxe existe, como outra maneira calquera, infelizmente pode desaparecer se na nosa xeración e nas próximas non somos quen realmente de dar un paso adiante, reteorizar, repensar e construir. Resistir e construir. É simplemente eso que quería contar. Aproveitando de definir, aproveito sempre me ten a cabeza unha frase de un lingüista valenciano, que se chama Luis Arasí, que dice: as nazóns son difíciles de definir porque as nazóns non se definen, as nazóns definen. E que aí está a dificultade, porque o problema é que as nazóns é o que nos definen, nós non as definimos a elas. Entón é unha frase que é un poquinho paradoxal, mas eu gosto de repetir é cada quen que a interprete como quixa. E non somos galegos e galegas, porque se somos galegas e galegas, se somos, a nación está nos definindo, porque somos outra cousa. Seguramente, por eso digo, máis mayoritario do que podemos pensar. Quizás é que sí que é verdade que existe certa dificultade, non? Cando falamos de soberanía, cando falamos de autodeterminación, para facerlle explicar a xente, pois porque, bueno, pois porque toda a prensa caricaturiza o que a veces queremos contar con iso, non? Pero é se explicarlle a xente que estamos a falar das cousas de comer, que estamos a falar de educación, que estamos a falar de sanidade, pero que estamos a falar de emprego, que estamos a falar, polo tanto, de futuro, non? E nese sentido, ademais, as nacións sin Estado do Estado español tamén temos, non? Ou polo menos os grandes grupos nacionalistas ser os máis democráticos do Estado, non? Esta mañá na intervención, non sei que falábamos un momento determinado, non sei se será da túa, de como Europa, ou como Unión Europea contrapón eficacia e democracia. Ti decías demasiada democracia versus eficacia, non? Entón pensaba, non se pode decir demasiada democracia, non? É como demasiada saúde, non? Entón, a partir de aí, non? É dicir, que unha estructura supraestatal é capaz de decir que perde eficacia cando existe exceso de democracia. Por tanto, nese sentido, as nacións sin Estado ainda están en un momento, quizás é por evolución. E eu es que digo, claro, de historia non sei nada, non? Por eso te levamos a contraria, pero ou David tamén son historiadores, pero un pouco esa sensación de que solo as nacionalistas somos internacionalistas, só as nacionalistas somos as máis antiimperialistas que existen neste momento, por lo tanto, a democracia parece que está aí. Entón, o que nos faltará, bueno, pues facernos ver o maior impulso na rúa. Eu sí que creo que é certo que se gañará aí, se gañará na rúa, non? Ça me fait rebondir tout ce qui est dit là. Pour resituer sur, en fait, la situation de la Bretagne est souvent très proche de la situation de la Galice, et avec pour moi, on est des peuples, et ça se discute même pas. Mais bon, on a besoin quand même de l'expliquer, donc c'est là que c'est compliqué. Et finalement, on voit que quel que soit le peuple, finalement, ce besoin de toujours réaffirmer que nous sommes des peuples, des nations, c'est le cas partout. Même en Catalogne ou en Écosse, qui aurait imaginé, il y a 20 ans, qu'il y aurait eu un référendum sur l'autodétermination de la Catalogne? Qui aurait imaginé, il y a 20 ans, que le SNP serait devenu le parti majoritaire en Écosse? Personne. Les processus historiques font qu'aujourd'hui, certains peuples ont réussi à retranscrire politiquement ce qu'ils pensaient être réellement. Et en Bretagne, finalement, on est arrêté aujourd'hui à l'âge de pierre de la conscience nationale. On a un drapeau, ce drapeau-là, il est internationalement connu, on le voit partout. On a une langue qui vit, et je le disais tout à l'heure à José,
finalement, je suis étonné quand je viens à la Corogne, on ne voit pas beaucoup la langue galicienne et elle est plus parlée qu'en Bretagne où la langue bretonne est peu parlée, mais finalement elle est présente partout. Et on vit des situations paradoxales. Et tout ça, ça participe à un processus finalement de conscience nationale. Et je pense que le seul moyen d'être une nation, c'est de répéter tout le temps « nous sommes une nation, nous sommes une nation, nous sommes une nation ». Et c'est ce qui fera qu'on résiste face à un monde qui nous dit, et l'État espagnol ou l'État français le font, c'est « vous n'êtes ni un peuple, ni une nation, vous faites partie d'un ensemble qui est le peuple français ou le peuple espagnol ». En Espagne, c'est moins fort évidemment, parce qu'on n'a pas la même façon de voir les choses, mais c'est un risque qui peut arriver. Et je pense que la répétition, nos logiciels nationalistes, dans le bon sens du terme, je suis obligé de le dire parce qu'en français le terme nationaliste est mal perçu, ici il n'y a pas du tout la même connotation, nos logiciels nationalistes doivent dire nous sommes des nations, et finalement ce qu'ont fait les Catalans, ça peut se reproduire ailleurs. Et je pense qu'en Bretagne finalement on est en train de vivre quelque chose d'assez particulier, c'est que dans une grosse partie de la population, ça devient une évidence qui est vécue assez facilement, mais qu'il n'y a pas de transcription politique. Donc c'est là qu'on doit avoir ce pas qui doit se faire. Bueno, deixo todo o que se fala, por exemplo, que falades aquí, que acaba de decir María Xosé, Bretaña é moi próxima á situación galega. Para min, somos povo, e iso non se discute, mas ainda así temos que explicarlo, temos que estar explicando continuamente, prácticamente temos que estar explicando, non? Ou é necesario que expliquemos. Quen ia imaginar o que está pasando en Cataluña? Quen ia imaginar que o SP ia estar gobernando con referéndum? Quen ia ver como evolucionou todo nestes anos, non? Na Bretaña, a contra, voltamos a idade de pedra. Si, temos unha bandeira, temos un dominio BCH, BCH, moi claro, pero que máis temos, pregunta. Que máis temos? Aquí na Coruña tamén vexo que non se fala tanto o galego, e sen embargo decides que nunca tanto se falou, o sea, que tamén ven contradiccións. O son medio, o feito de ser nación tamén consiste en repetilo, até que ao final o Estado terá que recoñecelo como a repetición do noso registro nacional, non repetilo. Je suis pas sûre, c'est la solución. En Bretaña a reivindicación, a verdade é que ten moi pouca participación e apoio político. Vamos a María que está presente non ten unha transcripción política como yo podo ter aquí, a pesar de non ser mayoritaria. Estou dirá como conversar. Para la mayorité Quizás de la experiencia del caso catalán se está planteando la cosa como si la evolución o avanzar en los procesos de autodeterminación o de emancipación nacional, o sea, se está planteando como una cuestión de adquisición de mayor conciencia nacional por parte de la población. Yo creo que, o sea, en el caso catalán, el salto del proceso no se produce porque simplemente se produce una mayor conciencia de la población, sino que hay que explicar los procesos a partir de cuestiones económicas del modelo económico. Y lo que pasa en Cataluña no se puede explicar si no se entiende el giro estratégico de la burguesía catalana y por qué la burguesía catalana hace un giro estratégico a partir de, sobre todo 2007-2008, pero que ya había empezado a hacer años antes, cuando hay el cambio de modelo económico, donde el modelo industrial tradicional de la mediana, pequeña burguesía catalana se va al garete y empieza a ser sustituido por un nuevo modelo económico de turismo, de especulación financiera, de inversión mediante contrato público, que no es el espacio de la burguesía catalana tradicional de Convergencia y Unión. Todo esto hace que la burguesía empiece a perder
a perder posiciones tanto en el interior de Cataluña a nivel económico como el cambio de modelo económico también en el Estado a perder posiciones al reparto del pastel a nivel estatal, y evidentemente esta es consciente que la única manera que tiene de resurgir es mediante la creación de un Estado como forma de creación de la capitalismo. Y esto es lo que explica el giro o sea, el giro estratégico de la burguesía catalana del regionalismo y el independentismo, y esto es lo que explica la explosión del proceso en Cataluña. Si la burguesía catalana nunca hubiera hecho el traspaso, la explosión del proceso catalán no se adquiere nunca porque la gente adquiera más o menos conciencia, sino que quizás el proceso es a la inversa. No es que primero el sujeto adquiere conciencia y luego a mayor acumulación de conciencia se dan los procesos, sino que por cuestiones económicas, coyunturales, explotan los procesos y a partir de aquí la gente adquiere conciencia. O sea, hay un elemento de no sé qué va primero o qué va después, ¿no? Pero que hay que tener, no es solo una cuestión de adquisición de conciencia, sino que hay ahí muchos elementos que hay que tener en cuenta y que hay que lograr por qué se producen los procesos de explosión nacional. E é interesante, que sempre que nos referimos ao Estado, falamos de racionalidade, de causas objetivas. Sempre que nos referimos a razón, podemos a falar de sentimento. Razón, sentimento, non é algo racional, é unha cosa que eu sinto. De calquera maneira, se iso acontece na Cataluña, porque primeiro existe unha base, supoño unha articulación social para poder existir todo iso. Digamos, a sociedade catalá, a burguesía catalá, pode ser agredida, mas se calhar, se non ten unha base para reagir diante disso, temos unha conciencia nacional, non como reagir diante disso. Sí, claro, tiene que existir también el elemento, pero que los procesos de expulsión no, o sea, lo que voy a decir es que no son solo elementos de trabajo de aumento de la conciencia, hay elementos coyunturales económicos que te determinan y que muchas veces la adquisición de conciencia no es fruto de un trabajo cultural, sino es fruto de una transformación de la coyuntura económica que hace que automáticamente la gente adquiera conciencia o se coloque al servicio del... Eso pasa en todos los procesos. Claro. Si pensamos más nacional, en el caso de América Latina, en naciones originarias, la reivindicación moderna de América Latina vaya asociada a los procesos económicos de globalización que excluyen de una forma veloz avance a sus posibilidades de ser un desenvolvimiento de manera excelente. Eso funciona en los dos sentidos. Tamén a creación dos conceptos modernos. A visión de España que ten hoxe en día moitos españoles é moito máis centralista e pechada e reaccionaria na que había probablemente incluso hai 40-50 anos na España franquista. Hai unha sensación de menos diversidade nacional que es esa que podía haber aquí de 50 anos e que hacemos con la vida folclore. Hoxe en día un señor que vive en Chamberí non ten noción de que no noso estado hai xente que pensa, que fala, que reflexiona outros conceptos culturais, lingüísticos, etc. E a iso hai unha hostilidade para que hai moita máis hostilidade que podía haber aí 20 ou 30 anos. Esos procesos históricos, económicos, están sempre interrelacionados na construción de calquera. Non é unha vergoña que non ser un Estado independente por razóns económicas, pois é unha vergoña. No, pero lo que me decía es el razonamiento, ¿no? Como que aquí la lengua está menos expandida o se habla menos, tenemos menos posibilidades de independencia que en otros casos, porque no, o sea, los procesos no explotan únicamente a partir de cuestiones culturales, lingüísticas, sino que explotan a partir fuertemente de elementos económicos y de factores económicos. Los factores económicos se pueden dar igual en un país o en una nación donde la gente es lingüísticamente un 40% de la población, donde es un 80%, ¿no? Por lo tanto, que quería un poco era romper la idea de esto. Outra cosa que quería enlazar co que dixo María José e o que dixo él, non? Son feitos históricos, non? Concretamente, un valor histórico moi concreto o que determina esa idea de nación, esa idea de Estado e a necesidade non da soberanía, non? Que é un elemento tamén bastante importante. Pero o que se la cesa no fondo do asunto é que a realidade de cada nación, de cada país, de cada povo é diferente. E o eclosionar desa necesidade de mandar esa soberanía pues pode ser por elementos económicos ou pode ser por outras evidencias constantes, non? Então eu creo que no caso concreto si hai unha combinación de dos factores que son innegables, non? Por unha parte hai un feito diferencial claro
noutros países non, pero aquí sí, claro, non? Nós temos unha lingua, temos unha tradición, etcétera, etcétera, e eu creo que non nos debemos pensar tanto de somos nación ou non, claro que somos, porque sabemos claramente o papel de España. España sabe moi ben o que somos e o papel que nos quer asignar. Entón, claro, e efectivamente, todo ese proceso de eliminación do feito diferencial nun proceso claramente asimilista, tengamos en que a asimilación ten un papel, bueno, fundamental, non? Eles sí teñen moi claro o que non somos, do punto de vista histórico, e o papel que debemos xogar do seu punto de vista de todo o contrario que nos queremos, non? Entón, hai unha combinación de dos elementos. No caso concreto galego, claro, un elemento diferencial evidente e despois a necesidade de si queremos ou non xogar con eso, non? Que en ocasións poden ser elementos sentimentais, pero está evidente neste momento de transnacionalización que para nós o elemento da soberanía e o poder de decidir sobre nosas cousas é fundamental, non? E creo que iso é moi importante, iso falamos pola mañá, non? Que a realidade de cada povo ou de cada nación é diferente, precisamente por efectos históricos. Neste momento actual, claro, é algo que unifica, que é esa nova fase do capitalismo. E o que sí quería preguntarse, porque unha intervención que fixeste é a renovación do discurso, non? Palabra soberanista ou nacionalista galego que dices que quedou paralizado ou parado o tema de Castelao. É unha impresión que temos. No, pero primeiro, a diferencia do tema de Cataluña, tamén quería que explicaras un pouquinho máis eso e baixo o teu punto de vista, onde teña que ser a renovación. Digo, vamos, porque non é, a ver, temos tendencia a que nos cataloguen de moi acompesados, pero dende logo as análisis que ten feito o nacionalismo galego organizado ou sin estar organizado a respecto do que iba a pasar co ingreso de Galiza no mercado común, a respecto de como iba a ser o tema da globalización ou organización, fixémoslo hai anos e por desgraza o tempo nos está dando a razón e de repente cousas que nos dicíamos ou se decían aquí por parte de xente nosa moi valiosa non se valoraba ata que de repente a caixa de resonancia de grandes intelectuais de outras casas empezan a decir e parece que xa lle empezamos a dar importancia. Sí, se calhar iso que dis pode acontecer, non nos queda dar a realidade como é, pero é unha realidade pero vou te dizer que me baseo para dicer iso. É o seguinte, a mí o tema catalán interesa máis anos, eu acompaño o tema catalán, leio as publicacións en catalán, vim a Cataluña un tempo, primeramente en Girona, non acompaño iso un pouco, entón, eu acompaño un pouco do discurso do tema catalán, do nocentismo, entón eu vexo que hai un discurso reconocido no catalanismo, como estás a ver, o discurso, atención, estou me dicindo un discurso político, unha reivindicación política, porque somos unha nación, o sea, tú recoñeces unha liña de continuidade, unha liña de Prat de la Riva, pois a Jordi Pujol, agora, que hasta non vexo unha cousa, mesmo recoñecendo esa liña de continuidade, vexo unha renovación constante do discurso. Claro, porque tamén iso non é, no fundo, non é unha maravilla, porque todas é unha sociedade dinámica, cada nesa liña, pois cría ese pensamento colectivo. Como vexo a cousa, claro, estamos todos na nosa casa, en internet, pois non hai pensamento colectivo, hai masturbacións individuais. Entón, ali o que se trata é que haxa pensamento colectivo. Entón, o que vexo na Cataluña é que hai pensamento colectivo e os españois andan a reagir, a velas vir. O sea, eles fan e outros reaxen. Nos andamos a ver que nos fan e nos reaximos. Quero dicir, iso non é ser acomplexado e observar. Ora, tamén, que recoñece que non me acompaño moito, probablemente teña acompañado máis a realidade sociolingüística catalana nos últimos anos do que a realidade galega. Entón, eu tamén con iso, se calhar, que estou a denunciar un pouco a miña ignorancia, realmente as cousas. Quero dicer é que calquer persoa que acompañe o discurso nacional catalán ou, digamos, o pensamento catalán desde há 100 anos, ve unha continuidade, mas tamén ve unha innovación. Eu no pensamento galego non me estou a referir a medidas políticas concretas como a relación europea, digamos, como porque somos nacionalistas, porque é unha repetición de cousas dos anos 30, con toda a grande respeito, pero retiro o meu chapéu e a Castelao, efectivamente, me falta a mía Castelao. Esa non é a cuestión, é como se nós estivéssemos aquí falando de Prat de la Riva, ou de calquer outro, como dicía Prat de la Riva, digo, olla, deixas a Prat de la Riva, non? Digo os outros máis presentable de esquerda, non? Pois precisamente por iso, eu que quería poñer de manifesto é que probablemente
e aquí é un historiador que me corrixa, en ocasións o que é clásico é precisamente clásico porque é temporal, non? E dende logo, claro que o contexto no que se elaboran as teorías, se interpretan e se aplican, varía. Dende logo, sin ánimo de idolatrar, non? Tampouco caer na idea de santificar, non? Pero as reflexións que fixeron hai 100 anos, xente moi importante do nacionalismo galego, non? Dende a figura de Plácido Castro, esa idea de internacionalización, dos Vilar Ponte, etc., é un discurso plenamente vixente entre Benedén, no sentido de que eles souperon coñecer moi ben a realidade galega nun contexto internacional, que a gran clave para min das Irmandades da Fala, do Partido Galeguista, esta pequena célula de universalidade, era a conexión de Galiza como nación e o discurso internacional. Eso por unha parte, non? Despois, claro, pensar que non houve renovación do discurso nacionalista galego dende Castelao, home, perdona que te diga así abertamente, pero me parece que non coñecer un pouco pois a historia dos contemporáneos. Fíxate, estou totalmente diametral posto aos planteamentos de Xosé Manuel Veigas, pero que houve un papel importante na renovación de algunhas cousas. Temos xente como Pilar García Negro a respecto do que pode ser os estudos lingüísticos, a María do Carmo a respecto dos estudos económicos, a Francisco Rodríguez do tema da sociolingüística, ou incluso tamén Moncho Prisuelos, etc., que fixeron interpretacións moi interesantes entre na década dos 70 e dos 80 e siguen aí. Outra cuestión diferente que nos teñamos medios propios como poden ter en Cataluña ou como poden ter en Euskadi para entregar un altofalante e que eso calle. Claro, caramba, porque eu, sinceramente, baixo o meu punto de vista, en ocasións, o gran problema que temos nós como nacionalistas non é o discurso, caramba, é a falta de militantes ou de pelotón para levar a cabo eso. Que esa é a clave. Precisamente por eso digo que as grandes reflexións que fixo aquí o nacionalismo galego na década dos 70 e dos 80, a respecto incluso do que implicaba a creación da Comunidade Económica Europea, do Euratom, do CECA, etc., e onde levaba a visión do Tratado de Maastricht, a visión do Tratado de Lisboa, etc., home, pois, dende Pepe Díaz, e xente moi tal, oye, pasou o tempo, no seu momento fomos sumamente criticados e agora de repente pues, todo o mundo vemos que a Unión Europea é unha unión de mercaderes, a Unión Europea é unha unión de Estados, etc. Claro, onde quero chegar é o seguinte, no caso de Cataluña, porque teña outra realidade histórica, que os decía, ou no caso do País Vasco, porque teña outra realidade, pero teñan maior posibilidade de facer chegar ese discurso aos seus e facer ese proselitismo. Pero no noso caso o discurso xa está. E ás veces a mí o que me repatea é que tens que escoitar xente moi válida, que te parece moi interesante, non? Pois que de repente publican algo no Mundo Diplomático, ou publica o Diálogo Chomsky, ou o Diálogo de repente de José Ramoneda, ou Fontana, ou que sei, bueno, pois toda a xente intelectual que o estamos dicindo nos dende hai tempo, e de repente, caramba, non é o que digo. Viola, pois efectivamente, eu creo que non é tanto o problema da renovación do discurso, porque estamos, e en ese sentido non está ben que o diga, pero non somos nada dogmáticos, caramba, somos bastante prácticos porque o noso discurso de como nos afecta España, como nos afecta o capital transnacional, como nos afecta a globalización ao caso concreto galego, o estamos permanentemente reactualizando, non? Claro, hai 4 ou 5 anos estábamos coa idea de necesidade de crear un banco público galego, ou estábamos falando do tema de, para evitar o problema da pobreza enerxética no caso concreto galego, dicindo que éramos excedentarios e que podíamos votar, e todo ese tipo de cosas estamos dicindo, pero a quen chega? Claro, ese é o problema. E cal é a realidade de Galiza? A respecto de ostras, que a nos, a eso me refiro, non? Entón, tal vez, é importante seguir renovando o discurso, pero que pelotón temos? Sí, é unha cuestión. Claro. Mas tú tamén estás pensando que se callar o discurso do nacionalismo é do BNG. Se callar pensas que non há outro discurso do nacionalista. Non, eu non mencionei o BNG. Claro, eu dixen que nacionalismo organizado. Nacionalismo organizado. Non, fai ben mencionar iso. Claro, eu non mencionei o BNG, eu dixen nacionalismo organizado e mencionei distintas persoas de distintos ámbitos. Mira, eu refiro unha cosa, é verdade, que callar se vemos un pouquinho
eu gosto de que teñas intervido dito iso, porque se cada eu soltei unha cousa que se cada non é exacta, e é a miña impresión, é a miña impresión. Eu non estou acompañando o que fai nacionalismo galego, non fago parte dese pelotón, nese sentido que ti estás a dar. Eu son un observador. Entón, eu que observei, observo lendo, non activamente funcionando movimentos, lendo discurso nacionalista. Iso que gosto que me corrixen, porque prefiero estar enganado, sabes? Fíxate, hai unha cousa, porque hemos falado de Albert Maiseu, porque hemos falado de conversaciones, o discurso para mañana, claro. Nos aquí non temos ningún problema en declararnos nacionalistas. E a palabra nacionalista, no caso concreto galego, ten un elemento fundamental, que é progresismo, democracia, internacionalismo, si me apuras benestar, moi relacionado co tema de esquerdas, etc. Digo precisamente porque podemos de manifesto de que non todos somos iguais e que cada feito nacional é diferente, non? Ibas que a palabra nacionalismo, como nos poden saber por aí por Europa, e o relacionan precisamente contra aquilo que é o nacionalismo. O nacionalismo como nacionalismo, cando é fascismo, ou de repente, cando empezan a falar esa distinción entre nacionalismo español e nacionalismo galego, pois parece que nos están colocando os dos en situación de igualdade, cando, caramba, aquí hai unha estrutura imperialista do Estado español no que un non é nacionalismo, en tanto que xa ten o seu poder e está exercendo, non? Probablemente na elaboración do discurso teñamos que ter moi en conta as distintas realidades, os distintos contextos, as distintas tradicións históricas, os distintos influencias económicas, etc., na elaboración da súa. Eu retomo e concludo porque dicía a conversa, non? Ese efecto diferencial, que non simplemente diferencial a respecto do Estado que nos está machacando, sino tamén un efecto diferencial que nos diferencia de Cataluña, que nos diferencia do País Vasco, e que nos, os que temos a necesidade de levarnos ben, de entendernos e de construir, porque compartimos algo común, que é o que Gustavo Pessoa. Il y a deux choses dans ce que c'est dit-là qui m'interpellent beaucoup, c'est la conscience nationale des États. Parce qu'en fait, cette conscience nationale, elle existe. Et en fait, c'est le risque que les différentes nations sans État doivent craindre le plus. Et c'est lié à des choses qu'on vit aujourd'hui, c'est sur la question des masses médias. Les masses médias, aujourd'hui, c'est ce qui gère la plupart des logiciels des citoyens. Malheureusement, les discussions qu'on a là, on ne les a pas autour de la table du salon, on a plus une discussion autour du foot, qui va gagner la Coupe du Monde, plus que de savoir si on est des nations ou pas des nations. Donc je pense qu'aujourd'hui, un des enjeux de nos sociétés, c'est comment atteindre des gens qui aujourd'hui ne sont pas du tout conscients de ce dont on parle aujourd'hui, et à qui on doit faire prendre conscience finalement qu'ils sont quelque chose dans ce monde-là. Donc la notion d'État, les États aujourd'hui s'appuient sur ces masses médias pour créer une culture commune, et une culture parfois un petit peu, on dit au ras des pâquerettes en français. Et la question de l'internationalisme est aussi quelque chose d'important, c'est qu'en fait c'est une frange du nationalisme en Europe. Il y a d'autres types de nationalisme, pas en parlant du nationalisme d'extrême droite, qui est encore autre chose, mais il y a des partis conservateurs nationalistes, les nationalistes qui défendent des positions de nations sans État, d'autres qui sont plus centristes. Et finalement, quand on a vu l'élection en France avec Macron, qu'est-ce que recherchaient les électeurs? Ils ne recherchaient pas quelqu'un de puissant, avec un discours très puissant, c'est quelqu'un de très lisse. Ils cherchaient quelqu'un de rassurant. Et de rassurant par rapport à des extrêmes qui sont en train d'émerger partout en Europe. Et en fait, ce que Macron a réussi à faire en France, c'est d'allier un discours de droite, un discours de gauche, et d'en faire une sorte de blougi-boulga, qui est ce discours rassurant autour de « j'arrive, du coup je vous protège ». Et finalement, la question que les nationalistes doivent se poser, c'est qu'est-ce que recherche le citoyen, comment le rendre heureux. Nos débats sur le nationalisme, c'est important pour nous, mais finalement, vis-à-vis des citoyens, c'est qu'est-ce que d'être breton, qu'est-ce que d'être catalan, qu'est-ce que d'être galicien apportera aux citoyens si demain on est souverain. Et l'enjeu, je pense, aujourd'hui, il est essentiellement là. Ce sont des questions économiques, des questions sociales, des questions culturelles qui les importent finalement. Et je pense qu'on a du travail.
dúas cousas que me chaman a atención, sobre todo no vosso debate, o tema da consciencia nacional dos Estados, que esa existe e, ademais, é a que pon en risco as nosas realidades. Os medios, o problema dos medios, que son ao final os que mandan, os que impoñen, que non se fale realmente de nación, sino de fútbol, e vemos estes días, sobre todo, con máis forza. E o que pasa é como chegar aos nosos povos, como ampliar esa consciencia nacional. É verdade que o feito do internacionalismo nos diferencia moito entre uns tipos de nacionalismo e outros, hai nacionalismos de dereitas, por suposto, e como exemplo de Macron, de como Macron procuraba algo que dese garantía aos cidadanos en Francia con un discurso que non é de esquerdas nem de dereita, pero que afirma unha protección, que é un discurso protector, un discurso tranquilizador. ¿Cómo? Tranquilizador, que non é nin de dereita nin de esquerda, e o desafío, claro que está no económico, no cultural, nos problemas que lle importa a xente, como pasar desa idea, como pasar desa idea do concepto aos problemas que lle preocupan a xente e sentir o mellor esa idea de que a nación, sen Estado ou o nacionalismo ou a idea é útil para as vidas, para a realidade inmediata. Que esa traducción é difícil, non? Agora já... Je vais aportación... Eu vou poñer un momentinho, se me permites, a que se xa pode decir algo. Temos aí 3 palabras que non ia falar, pero vou poñer un pouco de exemplo. Je m'appelle exemple quand je parle au Parlement. Cando eu falo no Parlamento, é verdade que o 90% das veces falo en galego, non teño ningún problema na traducción, outras veces falo en francés, depende moito tamén, se ven Macron, eu decidi falar en francés aquel día con unhas palabras de introducción en bretón, en occitano ou en corso. Macron e Lefebvre, pois está acompañada. Pero é verdade que molesta. A reafirmación nacional, mesmo lingüística, molesta incluso no internacionalismo. Entón, esa molestia, a nós, por exemplo, ainda nos reafirma máis de seguir usando e de ver que nas cabezas non hai ningún problema. Por que? Porque o feito de esa reafirmación lingüística non é só o uso dunha lingua ou outra, que pode ser usar tamén un momento determinado o alemán, ou usar o inglés, ou usar o francés simplemente por aproximación e por pensar, non, é que tamén é unha reafirmación nacional o feito de usarlo. E sinceramente, eu poño como exemplo, pero sinceramente como lles molesta. É dicir, na nosa propia expresividade e experimentación do uso da lingua, e aí os cataláns tedes unha problemática, porque tanto, os intercables, como os de Solé, e antes pasou con Heriberto Barrera e con todos os cataláns que pasaban por ali, e mesmo tamén con os vascos, non teñen a posibilidade que nos temos, non? De usar unha lingua universal. Entón, porque eu falo galego-portugués non parlamento, non? Decía ya que non me expliquei. Entón, esa cuestión que é unha reafirmación por unha decisión política, por suposto política, non folclórica, nin etnográfica, senón unha decisión, pois como nunha cuestión que é lingüística acaba sendo unha cuestión nacional e acaba sendo incluso un insulto, acaba sendo incluso un menosprezo. É un menosprezo o uso da lingua moitas veces en contexto internacional. Entón, ese menosprezo tradúcese en maior uso, non? Esa reafirmación da que ele fala moitas veces é que hai que... Teníamos por aí 3 palabras. De Solé. Falar eso que eu tamén é engraçado con a Unión Europea, non? Porque entón resulta que temos o maltés como lingua oficial da Unión Europea porque existe un Estado maltés, mas non temos o catalán como lingua oficial europea, a pesar de ser falada por máis persoas, de ter máis traducción literaria, etc., de non ser desdeñada pola propia populación, como acontece co maltés, e entón temos na oficial. Mas non temos... Non se usa nunca, por certo, usa un deputado e usa o... E non temos o catalán. E pois acontece unha cosa engraçada, porque resulta que agora, con a saída do Reino Unido da Gran Bretaña, o inglés debía ser excluído da Unión Europea. Entón vai ser defendido por Irlanda, porque vai ser os celtas, van ser os que van manter o inglés como lingua da Unión Europea, porque realmente é sin paro da Unión Europea, porque xa non hai ningún Estado que teña
como digo. Entón, é unha cousa extraordinaria que van ser os irlandeses os campións completos se me permites, completos a cuestión no feito de que ao final a xente nacionalista poñen esa cámara internacional, porque ao final é unha cámara internacionalista tamén. A xente nacionalista acaba sendo a máis innovadora e a máis coñecedora da realidade internacional. Curioso, non? Os máis pechados son os máis abertos. Eu acho que, pensando na pedagogía do ensino de lingüas, eu penso que foi un erro tentar ensinar a xente a aprender lingüas estranxeiras. O sea, atender no sentido de que as persoas sexan capaces de producir unha lingua estranxeira. Falar francés, falar inglés, falar italiano, falar alemán, falar o que for. Que diría, en modesta opinión, era proporcionar unha comprensión pasiva. Unha persoa debe falar catalán, eu que vou aprender catalán, eu falo galego, en galego, terían poupado moitísimo máis tempo falando nas linguas románicas. Todas as persoas entenderíamos as linguas románicas perfectamente, non había nenhum problema de comunicación, co tempo que temos dedicado a entender, non ten sentido entender. Depois, negociaríamos o sentido da escolar. Promover as persoas xeiras, falar unha lingua estranxeira, deberían promover as persoas que entenderem unha lingua estranxeira, pouparían moito tempo e xa está, cada un que fale no seu e pronto, xa está. E, de vez en cando, negociamos o significado. Que quer dizer exactamente isto, Xanxé? É trocar, de acordo, entendi. Que dices ajouter, o sea, que insultar, percibir. E así, comunicamos e nos entendemos. Os gregos e isto, e tal, agora, a mía de ensinar a toda a xente a que teña que falar como Diderot ou Voltaire, é unha perda, non unha perda de tempo, non facamos grandes especialistas. Para entendermos. Corraríamos moito tempo e moitas incomodidades e moitos incómodos. Corraríamos moitos problemas, pseudo-problemas lingüísticos. Son 4 palabras. Brevidade, para que asegurarnos que podemos ver todas. Yo un poco para continuar con este debate tenía, no sé, con el tema de la renovación o no del nacionalismo. Creo que hay una diferencia. O sea, es evidente que hay una renovación del nacionalismo en todas partes, en Galicia, imagino que tú decías también, pero yo creo que la renovación del nacionalismo se puede dar en función de los distintos territorios de manera distinta. En unos territorios la renovación del nacionalismo se puede dar, o la renovación del nacionalismo no solo es un proceso ideológico, sino que es un proceso cultural. Y en otros territorios la renovación del nacionalismo es un proceso ideológico, pero no cultural. El hecho de que la renovación del nacionalismo en Cataluña, pues como comentaba, se ha dado desde Franco de Arriba hasta Pujol, y que por tanto gran parte de la renovación del nacionalismo no haya sido solo ideológico, sino que haya sido artístico, arquitectónico, económico, etc. Por tanto, es cultural y eso lo que implica es una transformación de los imaginarios colectivos de la población. El hecho de que en otras partes la renovación del nacionalismo haya sido estrictamente ideológico, pero no se haya convertido en cultural, y él ponía el ejemplo de Galicia, pero podemos poner el ejemplo de Valencia, seguramente no hay mayor renovador del nacionalismo catalán que Joan Fuster, en la redefinición absoluta de los valencianos, pero que es una renovación intelectual que nunca se convierte en una renovación cultural. Y por eso el imaginario colectivo del nacionalismo valenciano nunca avanza. Entonces, y ahí está la diferencia, ¿no? A mi entender, que claro que hay renovación del nacionalismo en todas partes, pero en aquellos casos en que esta renovación es capaz de convertirse en proceso cultural, implica que vaya en paralelo a la evolución de los imaginarios colectivos. En aquellos otros sitios donde se queda solo lo ideológico, pero no es capaz de convertirse en un elemento cultural, no hay una renovación intelectual, pero no hay, esto va en paralelo a la evolución de los imaginarios colectivos. No sé. Esa son que eu teño que tú dixes. Perfecto. Un apuntamento que a mí intervención tamén no mesmo sentido, que é que eso, precisamente que o que realmente resulta decisivo precisamente para ese avanzar é a dinámica social, realmente a clave de que unha cousa de unha formulación intelectual se poda convertir ou non realmente en activador efectivo, non desa conciencia nacional. Entón, hai, claro, digamos, niveis de dinámica social moi diferentes. Creo que da función. Y a ese respecto, no quiero derivar por aquí a discusión de los pero se para dar o pelotón, claro, pero hai que ir a decir tamén José Manuel que eu, sendo membro do pelotón, lo que son, porén, que se negar o que ti dis, a
tamén penso na medida como Fernando. E se queres eso discutimos tomando un chiquito, porque non é aquí cuestión. Pero sí penso que efectivamente, a pesar de que o nacionalismo galego ten feito chegas importantísimas na detección de problemas, mesmo no diagnóstico e na predicción, como efectivamente se salientabas, e en moitos outros ámbitos, penso que continúa a faltar desde os anos 70, basicamente aquí, un repensar a construcción dun proxecto. Pero vos estades Para cuáles clases sociales? Porque eso de Galicia e os intereses de Galicia é unha abstracción. Todo eso, non vamos a definirlo aquí, pero sí coincido en ese aspecto con Fernando e actuando neste caso desde dentro, desde o acompañamento e desde a acción militar. Hai algo que volta a faltar desde moito tempo. Seguramente vamos a establecer matices e como entende cada un. Seguimos coas palabras porque se... Eu penso que un dos factores que explican a debilidade da conciencia nacional galega é que a nos borraron nosa historia, boa parte da nosa historia. Eu unha vez tengo o que decía Carrillo. Imos a aceptar a hipótese de que efectivamente o nacionalismo ten un bo discurso, a nacionalismo galego en particular, tal que non ten igual, que ten un bo discurso e que todo o problema da historia é esta, transmisión ou comunicación dese discurso. E a minha pregunta é, o nacionalismo galego, unhas siglas ou outras, ao longo destes 30, 40 anos, mas que a queixa segue sendo esa mesma, non? Temos un discurso, pero non o comunicamos suficientemente, porque non é o que estou dicindo eu. É un feito máis evidente, non chega a base social suficiente como para que haxa esa dinámica de falamos. Ou hai, ou haberá, a reflexión suficiente como para preguntarse como podemos cambiar a comunicación dese discurso ou como temos que facer a base dos problemas máis evidentes, de comunicación, que se feixa. Unha reflexión seria organizada de a situación é esta, o contexto é este, e neste contexto como podemos comunicar o discurso? Porque para mí esa é a clave tamén, a que chave das noces. A ver, vamos a ser Bertaldiguet, e a ese o dixo Bertaldiguet, que vai a ser o subconsciente, para un do venegar. Eu non estaba, a miña intervención era a propuesto da que falaba da renovación discursiva do nacionalismo. Eu non estaba falando do nacionalismo como organización política. Eu estaba falando de que o nacionalismo galego, en canto corpus teórico de pensamento, de reflexión, no que no caso concreto de Galiza non hai unha disociación entre o político e o cultural, etcétera, etcétera, o sea, non hai unha cousa que está ligada con outra. Eu estaba dicindo que eso sí que hai. Outra cuestión diferente é como facemos chegar eso, que non creo que sea un problema de comunicación. No, o sea, ti podes decir A, B ou C, no, ti podes ter... No, concordo. É dicir, eu creo que máis ben efectivamente, caramba, e despois, eu creo que máis ben é a respecto do traballo social e de como se fai o traballo social. Claro, iso é fundamental. Eso é comunicación, No, por suposto que comunicación, claro, pero entón, eu creo que claro, entón, o que acaba de comentar aquí esta persona, nos vimos unha tradición na que o que pode ser o corpo organizado, e non digo organizado única e exclusivamente partidistamente, sino o corpo organizado culturalmente, como pode ser unha asociación veciñalmente, como pode ser unha asociación de veciños de ecoloxía, etcétera, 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 caramba, sindicalmente, que é o único que funciona ben, somos a organización sindical, porque fixademos como eu dixo, no caso concreto do sindicalismo, hai traballo social en silencio, e en este momento fai que o nacionalismo autoorganizado sindicalmente non sexa o máis mayoritario en canto número de afiliados, sino tamén o máis representativo. Entón, probablemente, e onde podemos ter as discrepancias, etcétera, etcétera, que todo o que non é como temos que traballar socialmente, porque hai que traballar socialmente, para que iso calle. Entón, é máis ben a miña matización, que non era tal, era simplemente que non, se eu estou farto xa de teoría, o problema é isto farto de teoría, o problema é, e ben o sabe esta muller, que é unha auténtica formiga traballadora, e que está dinamizando a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, é, Dios mío querido, pero como facemos para organizarnos? Porque temos todo ahora, vai haber un desahucio aquí, e que algún día estamos todos nada máis. Ou vai haber menos mal que cando respecto ao tema da Liga de Togo estaba cheo Plaza do Obradoiro. Pero, Dios mío querido, dice que nos están mallando permanentemente e non reaxa xente. A eso me refiro, a eso me refiro. Como facemos ese traballo social? No, pero é problema de comunicación en canto non chegar a conseguir esa masa social, esa autonomía suficiente para que eso pase.
porque con ese contexto de moita dificultade de globalización e o que queiras, nos últimos anos estamos vendo outros fenómenos globais ao feminismo. Sí, As claro. mesmas dificultades que puede haber, Sí, pero claro, como estamos diciendo que estás pasando algo inesperado. ¿Por que non pasa desde os nacionalismos? Non falo do BNG, ni do BNG, senón que moitos nacionalismos en Europa. Vale, o caso de Tom, o que fala de Cataluña, porque ni siquiera o País Vasco, un exemplo, digamos, no País Vasco, a ver que pasa. Pero neste momento, a data de hoxe, o País Vasco é o mesmo referente de Cenano. É o nacionalismo burgués no PNV. Porque eres o problema do financiamento, para eu simplemente para rematar, para que vexades o asunto de que as cousas aquí non son espontáneas ni nada. O tema vasco, que inicialmente pasaron dos cataláns, os vascos neste momento están moi cómodos na situación da estructura de España. Teñen un sistema financiero propio. Entón, que necesidade van a pedir máis? Que, por certo, era que inicialmente quería CIU a respecto do tema de Cataluña. Eu simplemente digo para rematar. En pleno apoxeo do nacionalismo das nacións sin Estado, como foi o caso de Escocia ou Cataluña, nomean honoris causa ao presidente da Comisión Europea, de Salamanca, Juncker. E aí lanza un discurso sumamente envenenado, cheo de mentiras, e di literalmente: o nacionalismo é contrario a Europa, identificando a Unión Europea con Europa. Segundo, é sumamente egoísta. E terceiro, é a causa da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. Caramba. O sea, fíxate, unha mentira cochina. Da peste negra. Aló, caramba. Entón digo, por lo tanto, non nos vamos a dirigir a unha poboación que, por decirlo de unha maneira, non é que se faga sino vulnerable, pero é moi permeable, especialmente a galega. Pero llevas ti como lle chegas. Claro. É que non tiña solución. Tengo pregunta desde os nacionalismos se fixo esa reflexión de neste contexto actual no que Juncker dice a curso de los años televisión, se fixo a reflexión suficiente de cómo contrastar os derechos. Porque el primer problema está ahí. De pensar que hai que facer hoxe para transmitir esas mesas. Non sei, esa solución... Logo, tiempo unha cervexa. Veña, imos agora así coa última palabra e logo rematamos aquí. Entón, logo... Sí, moi pequeniña. Eu que, como sabedes, non son economista e mesmo son crítico co economicismo do marxismo e moitas cousas son marxistas. Sin embargo, pareceme que no discurso que estábamos levando estábamos esquecendo unha afirmación moi inteligente, moi sensata do irmán catalán. Cal foi a razón da radicalización, e o positivo para mí, do discurso catalanista, independentista, que evolucionou o discurso teórico, político, cultural? Para nada. Foron circunstancias económicas, clarísimamente. Creo que na Galiza temos un discurso nacionalista cojonudo, moi bo, e realmente evolucionou de Castelao hasta hoxe. Eu que sei máis de Castelao que dos economistas nacionalistas galegos, sin embargo, sí evolucionou. E certamente a aportación de Beiras de Suegos, etc., está aí. Pero a realidade concreta é que o pobo galego maiormente non asume a dimensión do nacionalismo porque aínda non descubriu, ou mellor que non houbo unhas razóns económicas para decir Galiza pode ser independente. Decir, para min, a prova desto que estaba dicindo de Cataluña é cando o discurso españolista, pues los catalanes son unos egoístas, porque claro, son ricos, por eso se quieren separar. Están dicindo, evidentemente, temos posibilidade real de funcionar. En Galiza non. Entonces, eu creo que na medida en que non só o discurso, sino a realidade económica de Galiza vaya progresando como a realidade dun pobo de seu que pode ser que pode ter entidade propia como independente, mentras non hai ese progreso casi, con perdón, é un monanismo intelectual noso, é dicir, a veces penso que temos dereitos a criticar porque por outra banda o discurso, o noso discurso é inteligente, o sea, eu que sei, sermos Galicia pode ser unha cousa moi pequeniña,
pero aporta máis cousa que a voz de Galicia, o sea, no discurso, na maneira de enfocar algunhas cousas, pero mentre non haya esa capacidade económica, realmente é moi difícil que prendan o povo, e aí é onde eu, como non son economista, realmente non sei a solución, eu creo que por aí. Pero precisamente porque o triunfo, que iso está claramente estudado, o gran triunfo tamén de España a respecto de Galicia foi facernos creer que non temos capacidade de producción. Entón, a que vamos? En caso catalán, olharemos para os mesos, e queremos eso. A non que non valemos para nada. E cando temos capacidade máis que económica, productiva, etc., para ser non só un país que poida vivir ben, sino que un país que poida exportar e ter unhas boas relacións internacionais a nivel mundial, porque pasa que nos inocularon e non haber unha burguesía galega nacionalista ou galeguista, eles controlan os medios de producción, por tanto non sei, é extraño que non me parecese aquí a burguesía. Xa Dios do Sol estamos a falar sen aparecer a burguesía alleada. Imos entón a ir rematando, se vos parece, logo xa quedamos aquí os cachos. A burguesía. Imos rematando, veña, un minuto aí para cada uno. Se se ríe, decía un momento que me vin polo baixo, non va, que isto mesmo se escuta na Bretaña, que é moi vivo, que é moi interesante. Pas de souci. En fait, c'est un débat permanent. Je trouve que l'intérêt des uns et des autres, de pouvoir se rencontrer, de partager des expériences, finalement, c'est de prendre toujours ce qu'il y a de bon ailleurs et de s'alimenter des expériences des différentes personnes au sein de l'Europe. La question qu'on se posait ce matin dans le débat sur les nations sans État et le rôle de l'Union européenne par rapport aux nations sans État, et ce que je disais, c'est l'Europe, c'est notre maison commune. L'Union européenne est imparfaite, elle est à réformer, elle ne prend pas en compte nos situations de peuples minoritaires, mais l'Europe, c'est notre maison commune. Sans l'Europe, sans une institution européenne, on ne pourrait pas discuter. On a vécu en Europe des situations de dictature, des situations d'État totalement fermés. Aujourd'hui, ces situations n'existent plus. On vit dans des États non démocratiques, mais on a la possibilité de discuter entre nous et d'échanger nos idées. Donc déjà, c'est un socle commun, je pense que c'est peut-être le plus important. Même si on n'a pas d'État souverain, les Catalans l'auront peut-être demain, et encore, je pense qu'ils auront du mal. Nous, en Bretagne, je pense qu'on est presque mort, mais on est encore en vie. Mais le fait de pouvoir discuter, de pouvoir échanger sur ce que nous sommes, c'est déjà l'essentiel de la vie. Et maintenant, ce qu'il faut réussir à faire, c'est faire prendre conscience à d'autres, et ce que je disais tout à l'heure, à l'ensemble des citoyens, que pour être heureux, on doit essayer de leur offrir parce que nous, ce qu'on pense être bon pour eux, c'est-à-dire de vivre dans des États souverains et de pouvoir après débattre avec des positions différentes au sein de ces États souverains. Está claro que este debate permanente, o interés nestes debates está tamén en atoparse, en partillar as diferencias, e sobre todo as diferencias entre os povos de Europa, povos e nacións sans État de Europa, e o papel dos povos e da situación da UE nesta Unión Europea imperfecta non ten cabida, pero sí o papel ou o rol dunha Europa que nos xunta, que nos fai a posibilidade de falar como un espazo común de debate das nacións sen Estado, ou seja, claramente a Unión Europea diferente de Europa, líder, il faut pas renunciar a Europa. Claro, non renunciar a Europa, ainda que critiquemos e estemos en total desacordo con a Europea, nós somos europeos como povos, pero é verdade que o espazo non nos representa, non? Esa é a falta de representación. En Bretaña estamos casi mortos, pero ainda estamos vivos, sí. E iso, o que é importante é concienciar a outros povos, pero sobre todo concienciar no interior das nosas sociedades, e, bueno, despídese, non? De boa maneira.
día urbano, outro día, como dices, outro día, Atento. Ah bah, donc Blija dur et moi évident d'Aveza Bagalissa, et Brezondek de l'arrêt Galissa, il est vite Bagalissa. À Kenavo, de l'arrêt de Brezondek, Gouzoudare Sandra. Kenavo. C'est tout.